Pois eu son Marina Fernández Vigo, son do grupo Cantometrix, que estamos aquí nas residencias Mariñán. Cantometrix tamén somos Sandra Pérez, Neveda Piñeiro, Fran Barcia, Luis Bolón, e para este proxecto en concreto que estamos desenvolvendo, pois únensenos Coral Piñeiro na apartado de animación e Héctor nas luces. O proxecto, que non ten nome todavía, pero terá próximamente, espero, é unha revisión, máis que unha revisión, é unha creación artística a través do arquivo fotográfico de Ruth Matilda Anderson, que foi unha fotógrafa que estivo aquí nos anos 20. Nós xa fixéramos un traballo previo co arquivo de Alan Lomax, que de feito é o que dá nome ao noso grupo. Cantometrix é un concepto que acuñou Alan Lomax sobre como se relacionan as músicas e as sociedades. Seguindo esta estela de traballar a través dun arquivo, quixemos incorporar o componente visual, porque nos parecía tamén interesante, porque ao final a xente que nos dedicamos á música tradicional, que de onde vimos todos prácticamente no grupo, estamos moi acostumbrados a traballar con fontes sonoras e a veces parece que as fontes visuais só quedan para cuestións de como é o traxe ou que tipo de instrumento utilizaba tal persona en tal época. Entonces quixemos facer ese traballo máis creativo a través da imaxen. E, de feito, Coral está facendo unhas animacións que non collen a fotografía tal cual, sino que se inspiran en elementos ou perspectivas ou cosiñas moi concretas e fai como unha pequena narración que se incorpora pois a peza musical que nos estamos creando. As residencias Mariñán pois son un espacio para proxectos que están en diferentes etapas de desenvolvemento. No noso caso estamos nas primeiras etapas de creación, pero hai outros proxectos que xa tiñan o concepto moito máis asentado. E basicamente un espazo no que, ademais de ter tempo para só estar pensando nunha cousa, que como artista é bastante imposible, tamén é un espazo no que se nos proporciona formación, a parte de formación como moi específica ás nosas necesidades. Nos plantexamos que eivas ou que espazos de mellora tiñamos como grupo e se nos proporcionaron titorías especializadas ao respecto. E tamén o feito de non estar solo nós é bastante interesante, porque sí que é certo que a veces como artistas tendemos un pouco ao momento ególatra de solo estar pensando no noso e pensar que é superinteresante e mirar que hai xente que está con outros proxectos tan absorbentes como é para o noso. Aparte de poñerte un pouco no teu lugar, no mapa, de decir, vale, efectivamente, estás facendo como moita obra creativa a moitos niveles diferentes, tamén dá pé a que ti poder contar un pouquiño do que estás facendo e que a xente, pois, cousas que ti dabas por sentadas, pois, ao ter que explicalas, dices, carai, pois, pensaba que isto non tiña un valor engadido por este aspecto e ao contrario tamén, ofrecerlle ti esa curiosidade a outras persoas.